Ola boas, neste novo vídeo e no seguinte imos falar do libro de cualificacións en Moodle. Neste primeiro vídeo imos falar primeiro da configuración dos elementos e categorías de cualificación, e logo xa no seguinte pois falaremos do libro de cualificacións propiamente dito, visto polo alumnado, a súa apariencia, da edición de cualificacións e de como importar cualificacións desde unha folla de cálculo externa. O libro de cualificacións en Moodle é unha ferramenta fantástica para amosar e contabilizar as distintas puntuacións que o alumnado vai obtendo nas probas, tarefas, exames que imos facendo ao longo da evaluación continua. E facer cálculos con elas, pois finalmente para obter as cualificacións finais. En esencia, o máis sinxelo é que vexamos este libro de cualificacións como unha folla de cálculo, no que cada unha destas columnas é un elemento de cualificación, por exemplo, unha tarefa, un exame, etc., e as distintas filas pois son os nosos alumnos e alumnas. Podemos ver que toda actividade cualificable en Moodle ten asociado o seu correspondente elemento de cualificación, vale? A súa correspondente columna neste libro. No caso das probas, no caso dun cuestionario, se facemos e se editamos a proba, podemos ver que aquí nesta parte superior podemos editar a cualificación máxima editando a proba. No caso das tarefas, se vamos a unha tarefa, pois editamos a configuración da tarefa, tamén podemos configurar no apartado de cualificación o tipo de puntuación, puntos en xeral, a puntuación máxima, etc. E no caso dos obradoiros, pois pasa un pouco parecido se editamos a configuración do obradoiro, tamén temos un apartado de cualificación. Neste caso, podemos cualificar tanto a entrega en se mesmo como a avaliación. Estes elementos de cualificación asociados a actividades obteñen as cualificacións de xeito automático precisamente a partir das actividades asociadas pero veremos no seguinte vídeo que se poden sobrescribir manualmente estas puntuacións facendo clic no lápiz que teñen asociado cada unha destas columnas. Para acceder ao libro de cualificacións dende a páxina principal do curso pode facerse ben desde o menú de administración do curso neste enlace de axuste do libro de cualificacións ou tamén pode facerse no menú de navegación no enlace de cualificacións, que tamén é accesible desde esta parte superior. Eses dous enlaces lévanos ás dúas páxinas esenciais do libro, a de configuración do libro e ao libro propiamente dito. Empezamos facendo clic no enlace de axustes do libro de cualificacións, co cal imos á pestana de categorías e elementos, que é a de configuración do libro. Nesta páxina amósanse, pois, claramente todos os elementos de cualificación, as columnas, que temos dispoñibles no curso. Ademais dos elementos de cualificación das actividades, como son, por exemplo, estes, poden crearse tamén elementos de cualificación manuais, que serían, por exemplo, estes dous, vale? Eses elementos de cualificación manual permiten que neles a inserción de cualificación se poida facer tanto de xeito manual como mediante algún cálculo con outras columnas, ou tamén veremos que pode facerse mediante importación dende unha folla de cálculo pero trátase en calquera caso de elementos que non están asociados a ningunha actividade de Moodle. Ao crear, se facemos clic neste enlace, ao crear un elemento de cualificación, podemos configurar, entre outros, o nome, aquí, e tamén a súa cualificación máxima. Estes valores tamén poden ser configurados posteriormente no submenú editar que se atopa aquí á dereita do elemento, vale? Que nos permite tamén eliminar o elemento, agochar o elemento ou definir un cálculo para ese elemento. Os elementos de cualificación, é dicir, as columnas, sexan manuais ou sexan de actividades, poden agregarse en categorías. Por defecto, todos os elementos, cando Son creados, están sen categoría, salvo que no momento de configuralos, no momento de crealos, decidamos xa incluílos nunha categoría predefinida, pero se non o facemos, é equivalente indicar que un elemento está sen categoría a dicir que pertence á categoría raíz, vale? Que sería esta, a que ten como nome o mismo que o do curso. Ao crear unha categoría, realmente o que estamos facendo é engadir ao libro de calificacións unha nova columna resumo, que sustitúe aos elementos de cualificación que decidamos incluir nela, mediante pois un cálculo agregado deses elementos, unha suma, unha media, etc. Cando creamos a categoría, facendo clic neste botón de aquí abaixo, podemos configurar, entre outros, o nome da categoría, podemos tamén configurar o método de agregación predeterminado que queremos empregar, por exemplo, unha media de cualificacións, podemos indicar a cualificación máxima. No caso de suma de cualificacións non se podería poñer a cualificación máxima porque se entende que sería o máximo dos distintos elementos que inclúe, e estes valores poden tamén configurarse posteriormente no submenú editar que se atopa á dereita de cada categoría. Por exemplo, aquí temos a categoría tarefas e aquí á dereita temos o menú editar e vemos que aquí poderíamos editar a configuración de tarefas. Ahora está posto como valor de agregación a media de cualificacións, e tamén poderíamos editar, eliminar a categoría. Isto implicaría que eliminaríamos a categoría en sí, non os distintos elementos, quedarían sin categoría nese caso, e tamén podemos agochar a categoría enteira para que os alumnos non verían entonces no seu libro de calificacións todos estes elementos, non? Ningún elemento incluído dentro da categoría. Vemos tamén que a cada categoría lle corresponde a columna de total desa categoría, e aquí amósase pois un icono que é representativo do cálculo que se fai para obter o resultado agregado dos distintos elementos da categoría. Neste caso, pon aquí a media de cualificacións. Para obter os totais dunha categoría, ademais de poder escoller un método de agregación dos predefinidos, como fixemos, podemos optar por empregar tamén un cálculo que empregue pois calquera outra columna do libro. Para definir un cálculo para o total dunha categoría, imos aquí ao menú editar do total da categoría e facemos clic en editar cálculo. Co cal se nos vai abrir unha páxina na que se amosan todos os elementos dispoñibles no libro de cualificación, todos os distintos elementos, vale? E vemos tamén que en algúns casos aparecen os identificadores, noutro caso os identificadores están baleiros. Se quixésemos incluir no cálculo algún elemento que non ten un identificador, pois neste momento sería o momento de facelo. Por exemplo, podemos decidir incluir aquí a tarefa 3, chamámoslle T3, podemos engadir o número ID, vale? E volveríamos á pantalla, á ventana do cálculo, pero como vemos xa temos este valor T3 engadido. Os IDs tamén se poden definir en cada actividade. Cando no momento que creamos a actividade ou unha categoría ou un elemento, tamén se poden engadir aí, pero se non, pois poden engadirse aquí perfectamente e volvemos. Na fórmula aquí, empregado no cálculo, hai que poñer un signo igual, e logo trátase de poñer unha fórmula que inclúa estes IDs e podemos empregar os operadores básicos como son a suma, o producto, o cociente, a resta e a suma, ou funcións do tipo como suma, a media, máximo, o operador floor, que é o que nos permite obter o enteiro máis pequeno dunha operación, etcétera. Podemos empregar todas esas operacións. En particular, as últimas versións de Moodle tamén inclúen o operador if, que resulta bastante útil se queremos definir valores mínimos. Por exemplo, poderíamos utilizar un operador if. A sintaxe dun operador if é poñer if unha condición, o valor se certo e o valor se falso, é dicir, sería algo así, vale? Unha cousa similar a esto. E podemos empregar operadores lóxicos como AND, OR, NOT, etc. Por exemplo, se queremos un cálculo que nos devolva a media dos dous parciais P1 e P2 se ambos valores son maiores que 4,5 e 0 no outro caso, pois faríamos isto, colleríamos unha condición AND exixindo que P1 fose maior que 4,5 e P2 tamén. No caso de que esa condición fose certa, o valor devolto sería a media e no outro caso sería un 0. Vemos que, bueno, guardamos, no caso de empregarse un cálculo, fáltanos o signo igual, no caso de empregarse un cálculo para un elemento de cualificación ou para o total dunha categoría, á esquerda do elemento vedes que aquí se amosa unha icona que é unha calculadora en lugar da do método de agregación, por exemplo, que aparecería se empregásemos un método de agregación predefinido. O total da categoría raíz, por exemplo, neste caso, tamén se pode utilizar un cálculo exactamente igual que en calquera outra categoría. E bueno, con isto deixamos ata aquí a primeira parte, o primeiro vídeo, no que falamos fundamentalmente desta primeira pestana, que sería a de categorías e elementos, que nos permite fundamentalmente configurar os elementos, categorías, é dicir, como se vai a confeccionar ese libro de calificacións. No seguinte vídeo veremos xa como ven os alumnos ou como podemos amosarlle aos alumnos o libro de calificacións, a apariencia, e tamén imos ver como se poden importar notas externas, pois, por exemplo, dunha folla de cálculo. Pois deixámolo aquí. Ata logo.